Benvido a esta nova canle. Meu nome é Miguel, e si, son outro adicto a correr. Levo practicando este deporte dende o 2013. E algún que outro podio teño as miñas costas. Actualmente formo parte do atletismo orenteiro, e isto é o que poderás ver nesta canle. Se che gusta o que ves, queres verme sufrir ou simplemente acompañarme nesta aventura, non o dubides e suscríbete. Vémonos nas carreiras.